Ben, estou nun curso en Edisgal que teño sen alumnado matriculado, polo menos está oculto e non estaba a empregar. Teño un tema que se chama tarefas con rúbricas. Vou engadir unha actividade ou recurso que vai a ser de tipo tarefa para poder traballar unha entrega de traballos. Os traballos poden ser traballos estándar, que pode estar ou non feito online, é dicir, pode aceptar entrega de ficheiros ou non. Vale. Podemos, obviamente, configurar a tarefa, pero agora mesmo, pois, a verdade é que non me interesa esa configuración de tarefa, entón, xa vos digo, podería ser unha entrega de ficheiros con un só ficheiro e entregar un PDF de tarefa, ou podería simplemente, pois, nin sequera entregar ficheiros, é dicir, podería ser un lugar onde poñer unha rúbrica de avaliación de algo que me entregan en papel. Vale. En cuanto á cualificación, voulle poñer que sexa punto, onde que poderíamos cambiar a escalas e todo o que permite Moodle. E en vez de facer unha cualificación directa simple, vou facer unha rúbrica. Vale. A rúbrica, obviamente, podería metela en primeira evaluación, segunda evaluación, terceira evaluación. E no meu caso, que era un curso que xa tiña unha serie de categorías con proxectos e mini tarefas, pois o podría meter, pois, dentro dunha das categorías. Vale. Moi ben, vou directamente a ir agora mesmo a gardar e presentar. E se lle damos gardar e presentar, podemos ou ben definir un novo formulario dende cero ou crear un novo formulario a partir dun modelo. En Moodle podemos empregar modelos porque os administradores poden gardar modelos, pero en Edisgal non é así porque non temos rol de administradores. Entón, teremos que crear un novo formulario de cualificación dende cero. Vale. Entón, será rúbrica estándar, traballos segundo eso, por exemplo, e vamos a facer unha especie de rúbrica. Vale. O primeiro criterio vai a ser acerca de se o traballo ten portada. Vale. Entón, inexistente, cero puntos, correcta, excelente. Vale, tanto por presentación, como por orixinalidade, como por un dibuxo propio, ou o que sexa. Moi ben, vou engadir un novo criterio que vai a ser un índice. Vale, volvemos a ter os mesmos criterios, que poden ser inexistente, con deficiencias ou incorrecto, con algún problema, non sei. Ben, sexa porque vemos que está feito a man e non está perfecto na aliñación, mala presentación, o que nos queiramos. Ben, sexa porque está feito en LibreOffice e non en un índice automático, o que sexa tamén. Correcto, sería o seguinte punto. Vale. O seguinte criterio que vou a meter se temos número de páxina. Que pode ser tamén inexistente ou correcto. Neste caso non vamos a ter. Vale. Bibliografía voulle pedir. Ou webgrafía, está claro. Vale, inexistente, con algunha deficiencia. Correcto. Vale. E vou a engadir agora os criterios de contido. Que obviamente os criterios serían editables polo profesorado. Vale, e obviamente o contido poderíamos gradualo
pobre, suficiente, correcto, muy bo. Excelente. E obviamente, como estamos traballando con cousas que non son cousas formales, pois, por exemplo, pois o suficiente voulle meter 4 puntos, correcto voy a meterlle 6 puntos, moi bo voulle meter 8 puntos, excelente, voy a meter 10 puntos, por exemplo, obviamente que puntúe moito máis que esas cousas formais. E pobre vou a poñerlle 2, obviamente inexistente, espero que non entregue un traballo sen contido. Outro criterio que podría introducir sería ortografía e gramática. Entón, poderíamos meterlle incorrecta, por se temos moitos erros ortográficos, pois tamén suficiente, podemos meterlle un 2, podemos poñerlle correcto, vale, dependendo dos niveis, incluso poderíamos graduar, vale, cantas faltas de ortografía ou gramática ou expresión, un correcto ou un incorrecto, bueno, pois teríamos aquí como unha rúbrica estándar, vale. Podemos permitir aos usuarios obter unha vista previa da rúbrica, é dicir, eles van a ver que o que se lles vai a puntuar antes de que sexa puntuado, e vou na guardar a rúbrica e deixala rematada, vale. Agora ben, se fora en Moodle, esta rúbrica se pode compartir, pero como en EdisGal, esta rúbrica non se vai a poder compartir. Entón, como tería que facer para poder compartir esta rúbrica?